Despois dunha semana de folga na sanidade, a CIGAS segue a denunciar a saturación asistencial, especialmente en atención primaria, con persoal insuficiente para garantir unha adecuada asistencia aos pacientes. Coas movilizacións desenvolvidas esta mañá en diversos centros de saúde de toda Galicia, reclaman á Xunta a posta en marcha dun plan de ordenación de recursos humanos que estableza unhas ratios razoables e medidas a curto prazo en función das necesidades de cada centro. Pedimos que, a nivel de puntos de atención continuada, pedimos que se fagan xa os cambios que teñen que facerse nos cómputos de horas traballadas, que a día de hoxe siguen penalizando a ese persoal si, por exemplo, colle unha baixa, e iso non pode ser. E solicitamos que se faga de unha vez un plan de ordenación de recursos humanos, que estudien, que fagan unha foto da realidade dos recursos humanos e das necesidades de cada centro e que fagan os cambios nas plantillas adecuados a eses recursos humanos. Creemos que iso é importantísimo, un plan de ordenación de recursos humanos xa, que se tomen medidas en centros na atención ordinaria. Necesitamos que o plan de ordenación de recursos humanos leve á reestruturación de todas as axendas de traballo. Aínda que a situación non é exclusiva da comarca do Barbanza, senón que se rexistra déficit de persoal en toda Galicia, na comarca hai algúns centros de saúde que presentan moitas dificultades, como é o caso de Boiro. A parte do centro de saúde de Ribeira, que era o que peor tiñamos durante unha temporada longa, pero, bueno, ahora sí que se conseguiu a contratación de algún médico que, bueno, polo menos de forma, ainda que sea de forma temporal, está a situación un poquinho máis tranquila. Aquí en Boiro, ahora mismo, é o peor centro a nivel cobertura da área sanitaria. Agora mismo faltan tres, e están con coberturas puntuales, pero, bueno, con listas de agarda de máis de 15 días en algún cupo. De non ser atendidas as súas demandas por parte da Consellería de Sanidade, dende a CIGAS Saúde seguirán adiante coa súa folla de ruta, na que o próximo 12 de marzo está convocada unha folga xeral para todas as categorías de atención primaria.